A Xunta de Galicia continúa a súa aposta pola mobilidade sostible e pon en marcha un proxecto para crear unha senda peonil dende Vilagarcía ata Vilanova de Arousa. A obra estáse desenvolvendo nas dúas marxes da PO 549 e afecta a un tramo de 3 km dende Vilaxoán ata Caleiro. É importante ter as estradas para que os vehículos a motor poidan circular tamén e circular cada vez con máis seguridade, cada vez con máis posibilidades e cada vez dentro da normativa con maiores velocidades, pero tamén insisto en que podan facer as persoas e ademais millora, falábamos ahora cuns veciños, pois millora tamén os entornos das vivendas, os accesos, en definitiva todo o mundo sae gañando, por lo tanto eso de que non hai sendeiros e un bolameiro que se decía antes, eso non ten ningún sentido, antes só pode haber sendeiros bons, ben preparados e non teñen por que ser, non teñen que ter nin defectos, nin as imaxes que antes había que ver cando non se facían estes esforzos. A obra terá un custo de máis d'1 millón de euros e, ademais da senda peonil, inclúe melloras na estrada e nos sistemas de canalización e recollida de pluviais. Unha actuación pois tamén que supón unha mellora importante, mellora de seguridade viaria, pasos de peóns, mobilidade sostible, habilitar aparcamentos e, polo tanto, semáforos tamén, e, polo tanto, unha obra que supón mellora de seguridade viaria e tamén mellora pois da mobilidade a pé e dos desplazamentos pois ao aire libre. Dende Vilanova destacan que con esta obra a súa vila estará conectada con Vilagarcía, a Illa e Cambados con sendas peonís. Ese trozo de senda que faltaba une el concello de Vilagarcía con Vilanova, a través de Vilanova con la Illa y con Cambados. O sea, ahora mismo se puede recorrer desde Carril hasta Castrelo, ya se puede ir en bicicleta y se puede recorrer ya con seguridad, cuando esté terminada. A unión destes 4 concellos supón conectar a máis de 70.000 persoas, a palabras de Durán, un núcleo de 4 vilas que forman unha cidade difusa. Con esta obra, a Xunta xa proxectou máis de 20 km de sendas peonís na comarca do Salnés. A seguinte crearase para unir Caleiro co centro de Vilanova.